Bueno, e ademais tamén hai un modelo de impreso TC2 para cumprimentar e un ficheiro para facer o cálculo das liquidacións das cotizacións. Bueno, paso a resolvelo, ou paso a explicar a resolución deste exercicio. En primeiro lugar vemos as nóminas. Bueno, este é o ficheiro das nóminas do mes de abril de pompa e circunstancia. Tedes catro follas, unha para cada un dos traballadores. Estes 4 traballadores son os que temos que meter no TC2. Bueno, pues vamos a polo TC2, que xa teño aquí feito. En realidad este TC2 está feito por medio do programa Nominasol. Un pouco máis adiante, cando xa controlemos o programa Nominasol, veremos como conseguir o TC2 a partir deste programa. Ben, no encabezado temos os datos da empresa, nome da empresa, enderezo, etc. A continuación ven o identificador do empresario. Que, como sabedes aquí, como xa fixemos noutro exercicio, esta clave nos está indicando que tipo de identificador do empresario temos. Se é un CIF, Código de Identificación Fiscal das Sociedades, ou un NIF, Número de Identificación Fiscal das Persoas Físicas. Recordade que este código estaba nas tábuas das instruccións da cumplimentación do TC2, que tamén está na plataforma. Bueno, aquí temos as tábuas que vos digo neses apuntes nas instruccións para cumplimentar o TC2, e aquí está, vamos a dar un pouco de zoom, aquí está o código. Vale, código 9, tipo de documento, pode ser o NIF, pasaporte, o número do estranxeiro, código de identificación fiscal, CIF. Este é o das sociedades, vale? Así que nos poñemos aquí este 9 indicando que aquí a continuación ven o CIF do empresario. Despois temos o código de cuenta de cotización da Seguridade Social da empresa, cantos traballadores temos, o período de liquidación a abril 2015, 042015, non se poñen espacios, nin guións, nin barras, nin nada separando, e o tipo de liquidación que tamén está nas tábuas das instruccións de cumplimentación do TC2. Tipo de liquidación aquí, tábua 2, 000 normal. Sempre vamos a utilizar este código. Bueno, por último nos queda aquí esto, hoja 1 de 1, cantas follas de TC2 vamos a cumplimentar, solo unha, e esta é a primeira páxina de esa única folla que cumplimentamos. Ben, pois a continuación metemos os traballadores. Mira, fixadevos, os traballadores están ordenados por número de afiliación á Seguridade Social, de menor a maior. Número de afiliación á Seguridade Social de menor a maior. Polo tanto, o traballador que ten o número de afiliación menor é o primeiro en poñer, neste caso é Andrés. Así que temos aquí a nómina de Andrés de abril, traballou solo 9 días, a súa base de contingencias comuns é de 379,19, a base de contingencias profesionais é a mesma, 379,19. Temos que dar traslado ao TC desto. Está aquí. Bueno, primeiro, antes de nada, perdón, metemos o nome e apelidos do traballador. Aquí, por suposto, non caben nomes e apelidos, van as dúas primeiras letras do primeiro apelido, as dúas primeiras letras do segundo apelido e a primeira letra do nome. Chámase Filgueira Román Andrés. Bueno, despois metemos o seu NIF e a clave para o NIF era 1, da mesma maneira que a clave para o CIF era o 9, para o NIF o 1. Número de afiliación á Seguridade Social, e aquí metemos o importe das bases de cotización. Cando as bases son iguais, imos meter unha única base, unha única vez o importe da base. Non necesitamos dúas liñas. Na mesma liña
metemos a base de contingencias comuns e a de contingencias profesionais. E esta clave de aquí nos está indicando que esta base é tanto a base de contingencias comuns como a base de contingencias profesionais. Aquí, códigos de base. Códigos de base. A 00, a clave 00 indica que as bases son iguais. Se as bases fosen diferentes, primeiro meteríamos a de contingencias comuns con clave 01 e despois a de contingencias profesionais con clave 02. E se hai horas extras, o 11, outras horas extras extraordinarias. Neste caso, o 00 porque ten a base de contingencias comuns e a base de contingencias profesionais iguais. Aí está. Número de días, os que aparecían na nómina. 9. Son os días de cotización, os que aparecen aquí na nómina. E queda unha última cousa. Vostedes aí no impreso, non isto de epígrafes da TIEP, sino ocupación. Ocupación. Vedes que aquí unhas están en branco e en outras aparece A. A ocupación está relacionada cos accidentes de traballo. Xa expliquei no anterior vídeo tutorial. Dependendo do tipo de actividade da empresa, pois va a haber maior ou menor risco de ter un accidente de traballo. Cando hai un maior risco, se paga máis a seguridade social, cando hai un menor risco, se paga menos. Pois ben, a esta empresa, vendo a táboa das tarifas por cotización por accidentes de traballo, a esta empresa correspóndelle uns tipos do 2,1% e 1,50. 2,1 por IT, 1,50 por IMS. En total, o 3,60. Isto é o que pagan nesta empresa para cubrir os riscos de accidente de traballo. Como vedes, hai outras actividades que teñen outros tipos, maiores ou menores, en función da actividade que desenvolven. Pero recordade tamén que hai traballadores da empresa que non realizan a actividade propia da empresa. Non realizan a actividade propia da empresa e realizan outras actividades que poden ter menor risco que a actividade propia da empresa. Por exemplo, o persoal de oficina. O persoal de oficina destas empresas de limpeza teñen o mismo risco de ter un accidente de traballo que o persoal de oficina das empresas constructoras ou que o persoal de oficina das empresas de reparacións de ordenadores. Bueno, pois todos eses traballadores que realizan traballos exclusivos de oficina están englobados na ocupación A. Os traballadores desta empresa de limpeza que realizan traballos exclusivos de oficina están englobados na ocupación A e cotizan por accidentes de traballo unha cantidade menor. Que é lógico, porque teñen menos risco de ter un accidente de traballo. É o caso de esta de FFE e o caso de Gasuf. Esta é Fernanda e esta é Elisa. Elisa é Fernanda, Elisa é a directora administrativa, Fernanda é auxiliar administrativo, realizan exclusivamente traballos de oficina. Polo tanto, están na ocupación A. Isto non lo está indicando aquí. Sabemos que esta traballadora, por estas dúas traballadoras, vamos a pagar menos para cubrir os riscos de accidente de traballo. Bueno, continúo aquí. Cando o traballador realiza a actividade propia da empresa, neste caso actividades de limpeza, non se pon nada no epígrafe, na ocupación, perdón. Só poñemos a ocupación cando realiza unha actividade distinta á actividade propia da empresa e que responde a algunha das que están relacionadas no cadro este, algunha destas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, algunha destas. Bueno, continuamos entón coa complementación, coa explicación do TC2. Este primeiro traballador xa tiñamos completo, só nos quedaba meter o tipo de contrato, 402, e a continuación nos toca 402 porque era un contrato eventual, un contrato por circunstancias da produción, creo recordar, 402. Cada contrato ten un código. Vamos ahora con Ramón. Creo que Ramón
Bueno, vémolo na nómina. Ramón Lores Álvarez. Loalr. Bueno, Loalr ten base de contingencias comuns diferente a base de contingencias profesionais porque realizou horas extras. Bueno, pois entón necesitamos 3 liñas para anotar a este traballador no TC2. Unha para a base de contingencias comuns, outra para a base de contingencias profesionais e outra para as horas extras. E aquí as temos. A base de contingencias comuns está referido a 30 días. Recordade, 30 días está aí, na nómina. Se fose un traballador con salario diario, bueno, estamos en abril, serían 30 días igual. Pero recordades, un traballador con salario diario en febreiro os días cotizados, os días traballados son 28, en maio 31, pero os traballadores con salario mensual todos 30 días. Bueno, entón, 30 días da súa base de cotización 01, que nas tábuas de códigos de bases de cotización nos indican que esta, o 01, é o código que se corresponde coa base de contingencias comuns, que é a que escribimos aquí. O tipo de contrato 100, porque é un contrato indefinido a tempo completo, tipo 100. A continuación poñemos a base de contingencias profesionais co código 02, 30 días tamén de cotización, 02. Fixadevos, non fai falta repetir os datos aquí do traballador, non fai falta. Si os días, os que se refire a base. Días de cotización, 02, 2113. E horas extras. Outras horas extras ten o código 11, 160 horas. Recordade, os códigos están nas instruccións para cumplimentar os TC2. Está aquí. En este caso eran códigos de base. 00, cando contingencias comuns e contingencias profesionais son iguales. 01 nos indica que a base de contingencias comuns. 02 que a de contingencias profesionais, isto de AT&P, accidente de traballo e enfermedade profesional, é a base de contingencias profesionais. E a 11, outras horas extraordinarias. A diferencia das de forza maior, esas raras, que solo en caso de catástrofe, inundacións, etc. Bueno, así que vou outra vez o TC2 e xa temos anotado a este segundo traballador en 3 líneas. E non poño nada na ocupación porque un condutor limpador realiza actividades propias da empresa. Bueno, e por último, Elisa Ferreiro Fernández ou Fernández Ferreiro, non sei. Esta traballadora, isto me está indicando que ten a base de contingencias comuns igual a base de contingencias profesionais. Seino porque aquí me aparece o 00, me está indicando que esta base é tanto de contingencias comuns como de contingencias profesionais, e que o seu contrato é indefinido, e que realiza actividades exclusivas de oficina. Exclusivas de oficina, non limpa nada, vale? Unha única liña, non fai falta nin que vayamos a ver a nómina. E Fernanda García Suárez, non sei como se apelida, Fernanda García Suárez, sin embargo, volve a ter a base de contingencias comuns diferente da base de contingencias profesionais, porque realizou horas extras. Así que está en 3 líneas e ten clave de contrato, o código de contrato 420, porque é un contrato en prácticas a tempo completo. E este A me indica que realiza tarefas exclusivas de oficina. Un comentario aquí solo, unha precisión. Mirade, este A que aparece na primeira liña aquí, este é tal e como saca o nominasol. Este TC2 está obtido desde o nominasol. A mí me gusta máis que a ocupación estea na mesma liña que a base de contingencias profesionais, non na liña da base de contingencias comuns. Por qué? Porque a ocupación está referida sempre aos accidentes de traballo e enfermedade profesional, que é a base de contingencias profesionais, esta 02. En Elisa está na única liña que temos, porque esta base é tanto de contingencias comuns como de contingencias profesionais. Pero xa que Fernanda ten 3 liñas, eu a ocupación colocaría
na liña da base de contingencias profesionais, porque ademais iso despois me vai axudar a hora de calcular as cotizacións. Cando calcule as cotizacións por accidente de traballo, eu terei que coller esta base para calcular o que hai que pagar por esta traballadora para cubrir os accidentes de traballo, e non esta outra, porque se colle a base de accidentes de traballo e enfermedade profesional. Bueno, o último que nos queda é facer as sumas para completar o TC2, facer as sumas. Aquí sumamos as contingencias comuns. Cales son as contingencias comuns? Esta é contingencias comuns? Sí. Esta clave me está indicando que isto é tanto contingencias comuns como contingencias profesionais. Por lo tanto, esta máis esta, que é contingencias comuns 01, máis esta, que é contingencias profesionais, pero contingencias comuns tamén, máis esta. Vale? Claves 00 e 01. Sumo aquí. Aquí, que sumo? Claves 00, porque son tamén bases de accidentes de traballo, e 02. Esta, máis esta, máis esta, máis esta. E aquí en outras horas extraordinarias, as claves 11. Collo as claves 11 e as sumo. E teño completado o TC2. E agora o que me toca é calcular as cotizacións. As cotizacións as calculas directamente a Seguridade Social, porque este TC2 se fai directamente na página da Seguridade Social ou os programas de xestión de nóminas, pero nós temos que saber como se calculan, tamén para detectar posibles erros. Bueno, entón, vamos a velo. Nos recursos complementarios da unidade didáctica tedes un arquivo que se chama Recibo, Liquidación, Cotizacións. Isto é un arquivo de Excel, aí é onde vamos a facer os cálculos. Este é o modelo, de como do recibo de liquidación que nos presenta a Seguridade Social para que fagamos o ingreso das cuotas. Neste mismo arquivo, isto está na primeira folla, na segunda folla teño o cadro preparado para facer cálculos, e ademais teño tamén aí os tipos de cotización. Temos os tipos de cotización, tanto por contingencias comuns, desemprego, fogasa, formación profesional, como os epígrafes de cotización por accidente de traballo e enfermedade profesional. Bueno, aparto e veño aquí. Entón, empezamos. Decimos, por contingencias comuns, bases desta empresa en abril. Vamos a calcular as cotizacións desta empresa en abril. Contingencias comuns. Collemos o TC2 e aquí temos a suma das bases de contingencias comuns, 7.007,10. Vimos o recibo de liquidacións, 7.007,10. Vale. E cal é o importe? Bueno, para eso collemos os tipos de cotización. Canto temos que ingresar na Seguridade Social por as contingencias comuns. Contingencias comuns son as pensións, prestación sanitaria, prestacións por incapacidade cando o traballador está de baixa por enfermedade común ou accidente non laboral. Pois ben, os tipos son, como sabedes, do traballador o 4,7, da empresa o 23,6 e en total o 28,30. Este 28,30 é o que ten que ingresar a empresa na Seguridade Social, a parte do traballador e a parte da empresa. O 28,3. Pois ben, eu calculo aquí o 28,3 igual a isto multiplicado por 28,3%. 1.983 euros é o que ten que ingresar a empresa na Seguridade Social para cubrir os riscos de contingencias comuns dos seus traballadores. Por horas de forza maior? Bueno, non temos horas de forza maior. Resto de horas extras? Sí que había resto de horas extras. Estas aquí están. 255 euros. Bueno. Aquí está. 255 euros. Canto se paga? Por horas extras, por resto de horas extras, fixadevos exactamente igual que por contingencias comuns. Exactamente igual. O 28,3. Aparto isto do medio e aquí calculo o 28,3 de isto igual a isto por
28,3%. Entre 100, como que irades poñer. Bueno, aquí está. Estos son o que se chaman contingencias xerais. Témolas que sumar aquí. Igual a isto máis isto. Por contingencias xerais, a empresa ingresa 2.055 euros. Ahora, por cuotas por IT e cuotas por IMS. Isto é isto de aquí. Para cubrir o risco de ter un accidente de traballo ou unha enfermidade profesional. E se calculan isto sobre as bases de contingencias profesionais. O problema que temos nesta empresa é que hai uns traballadores que se dedican á actividade de limpeza e que pagan isto, o 2,50 por IT ou 1,50 por IMS, e outros traballadores que pagan isto, 0,65 e 0,35. Así que non podemos facer como antes, aquí meter a base e despois meter o importe total. Podemos meter a base, pero o importe se vai a calcular con tipos diferentes. Para elo, teño creado este cuadriño aquí abaixo. Vedes? Este cuadriño. No que vamos a poñer as bases dos traballadores que como ocupación teñen a propia da empresa. Está aquí en blanco, ocupación en blanco. A base dos traballadores que teñen ocupación A. A base dos traballadores que teñen ocupación B, que teñen ocupación D, que teñen ocupación E. Na nosa empresa só había traballadores con ocupación A. Así que, por resto, e traballadores coa ocupación propia da súa empresa. O que temos que facer aquí é poñer as bases de contingencias profesionais destes traballadores e a base de contingencias profesionais destes traballadores. Así que vou ao TC2 e primeiro collo das bases de contingencias profesionais. Teño que coller as bases de contingencias profesionais, aquí están, que teñen como ocupación en blanco. Esas son as que teñen os tipos propios da empresa. E teño 379,23 e 3.113,78. Bueno, pois veño aquí, veño o recibo de liquidación e aquí sumo esas bases. 379,23 máis 2.113,78. Que tipo de IT se lle aplica a estes traballadores? A actividade desta empresa era esta. Por IT o 2,10%, por IMS o 1,50. 2,10 e 1,50. 2,10%, bueno, xa está en formato porcentaxe. Xa me pon ela por porcentaxe porque xa teño estas celas con formato porcentaxe. Se non teríamos que poñerlle o simboliño de porcentaxe. E 1,5. Bueno, cal é a cuota IT? Polo tanto, cuota IT é tipo IT por base de cotización. E a cuota IMS é igual a tipo IMS por base de cotización. Vale? Aplico os tipos ás bases. Aquí aparece o 2 e non era o 2,5, é simplemente por un tema de decimales en Excel. Incremento os decimales e xa me parece o 2,10. Bueno, e agora teño que coller as bases de contingencias profesionais dos traballadores que teñen ocupación A. Vou ao TC2 e busco traballador con ocupación A, base de contingencias profesionais 3.396,26. Traballador con ocupación A, base de contingencias profesionais, non é esta, 1.372,83. Por iso vos dicía antes que eu prefería que este A estivese aquí. O sea, vía o A, ocupación A, e viña para aquí, porque ten que estar asociada sempre a base de contingencias profesionais. Por lo tanto, 3.396,26 máis 1.372,83. Traslado o recibo de liquidación. Igual a 3.396,26 máis 1.372,83. Tipo IT. Bueno, pues a ver, traballos exclusivos de oficina. 0,65. Tipo IMS 0,35. 0,65%.
0,35%. Hai que ter cuidado con isto, é o 0,65%, o sea que en realidade estamos multiplicando isto por 0,0065, non multiplicar por 0,65. Bueno, é 0,65 entre 100. E aquí multiplico isto por isto, e aquí multiplico isto por isto. Como xa tiña esas operacións aquí arriba, copioas. Pumba. E xa está, listo. A suma das bases de AT e EP, 7.262. As bases, 7.000... bueno, espera. Os tipos, as cuotas de IT. Cuota de IT son 83,35. Bueno, podo poñelo aí ou fago igual a e veño a buscalo aquí. Como que irades, escribo, veña. 83,35. Cuota IT. E ora, cuota IMS 54,09. Vale, traslado este dato para aquí, este para aquí. A ver, as bases iba a poñer base, as bases. Estamos aquí na columna das bases. As bases son as bases de contingencias profesionais. Ia a poñer 7.262. Sí, 7.262, está ben. É a base de contingencias profesionais. Nada, me estaba liando só. 7.262 con 10. 7.262 con 10. Bueno, xa está. O que estamos pagando, o que temos que ingresar á Seguridade Social para cubrir os riscos de ter un accidente de traballo. A isto se lle restaría, no caso de ter algún traballador en situación de baixa por accidente de traballo, e restaríamos o que nos lle pagamos a él na nómina, a prestación por incapacidade temporal, porque era a cargo da Seguridade Social. E aquí ya reclamaríamos. Bueno, no seguinte exercicio toca eso. Neste caso, a suma destas dúas cotas é o líquido, isto máis isto menos isto, é o líquido por accidentes de traballo e enfermedade profesional. Isto era por contingencias xerais, isto é por accidentes de traballo. E nos queda por último as outras cotizacións: desemprego, fondo de garantía salarial e formación profesional. A base de estas cotizacións é a de contingencias profesionais, a mesma que temos aquí arriba. Así que 7.262 con 10. E os tipos son os de desemprego, formación, fondo de garantía salarial e formación profesional. Tipos que temos aquí neste cuadro. Desemprego. Temos un problema co desemprego, que hai dous tipos diferentes en función do tipo de contrato. O tipo xeral era para contratos indefinidos, en prácticas, de relevo, interinidade. E estos son para os contratos os contratos temporales por obra ou servicio determinado ou por acumulación de tareas, por circunstancias da produción. Teñen tipos diferentes. Polo tanto, nos encontramos nunha situación parecida de antes. Non podemos poñer aquí, non podemos aplicar aquí un único tipo de cotización, porque temos dous tipos de cotización diferentes en desemprego. En Fogasa e formación profesional sí que son os mesmos. Fogasa é o 0,20 e formación profesional o 0,70. 0,1 de traballadores, 0,60 da empresa. Entón temos dous tipos diferentes. Os traballadores que teñen contrato indefinido, os seus tipos son 7,05 máis 0,20 máis 0,70. Os 7,95. 7,05 máis 0,20 máis 0,70. Os contratos os traballadores con contrato temporal, pois teñen un tipo diferente. O 8,30 máis 0,20 máis 0,70. O sea, 9,20. 8,30 máis 0,70 é 9, máis 0,20 9,20. Dous tipos diferentes. Así que temos que calcular neste cuadriño que temos aquí preparado as cuotas por estas contingencias, pois separando os traballadores con contrato indefinido prácticas dos contratos temporales. Temos que ir outra vez ao TC e vemos que temos este traballador con contrato indefinido, este traballador con contrato indefinido
e este traballador con contrato en prácticas e este outro con contrato temporal por non sei se obra ou servicio determinado por acumulación de tareas, non o recordo, pero en todo caso contrato temporal. Bueno, así que contratos indefinidos son as bases de contingencias profesionais este e este. 2113 son as bases de contingencias profesionais, 2113 máis 3396 máis 1372,83. Bueno, pois vimos aquí o recibiño que estamos facendo e poñémolos aí. 2113,78 máis 3396,26 máis 1372,83. Faltaba igual a, sumamos. E o contrato temporal era aquel pequeno, o que estivo nada máis que 9 días, 379,23. En total, non pode ser de outra maneira, os 7.262 das bases de cotización, de contingencias profesionais, igual que aquí. E os tipos, quedamos que eran, para os contratos indefinidos, o de desemprego 7,05, máis fogasa 0,20, máis 0,70 formación profesional, 7,95. 7,95. Os contratos temporais, pois eran 8,30 máis 0,20, 8,50 máis 0,70, 9,20. Recordade, son os tipos de desemprego, fogase e formación profesional. 9,20. E agora multiplicamos para calcular a cuota. Base por tipo. E aquí o mismo. Base por tipo. Base por tipo. Total a ingresar 5,82 por outras cotizacións. Ben, entón, estamos aquí. As cuotas son estas que acabamos de calcular agora. 582,08. 582,08. Se houbera algún contrato bonificado nesta empresa, meteríamos aquí as bonificacións que tamén terían que estar no TC2. Líquido outras cotizacións sería isto menos as bonificacións en caso de que as houbera. 582,08. E por último, a ingresar, finalmente, canto temos que ingresar? Bueno, pois isto, máis isto, máis isto. As tres cotizacións, as xerais, contingencias comuns, máis as de accidente de traballo e enfermedade profesional, máis as outras cotizacións que son desemprego, fondo de garantía salarial e formación profesional. Total, 2.774,69 euros. É o que ten que ingresar esta empresa na Seguridade Social. Para os que estades facendo a contabilidade, este importe que se ingresa, non é todo el gasto da empresa, porque estamos ingresando unha parte que lle corresponde aos traballadores, que lle quitamos das nóminas dos traballadores, así que non é un gasto para a empresa. O gasto para a empresa é isto que estamos ingresando menos a parte que lle quitamos aos traballadores, que serían, teríamos que coller cada unha das nóminas, as aportacións do traballador á Seguridade Social, mirad, estes 87,17, vou facer aquí a suma, igual a 87,17 que son de Fernanda. Ahora veña a nómina de Elisa. Espera, vou non facer aquí. Fernanda. Espera. Igual a Fernanda máis veño a nómina de Elisa e collo o que lle quitamos da nómina Elisa, que é isto, máis na nómina de Ramón o total de aportaciones, o que lle quitamos, que foi isto, máis a nómina de Andrés, o que lle quitamos foi isto. Intro. 461,33 euros. 461,33. De este total de aquí, 461,33
6,33 foi o que lle quitamos aos traballadores das súas nóminas e que estamos ingresando agora. Dentro destes 2.774, a cotización, a cuota obrera foron 461,33. Así que o que é gasto da empresa, a Seguridade Social, é a diferencia. Isto menos isto. Estes 2.313 é o que iría na conta 642. Seguridade Social a cargo da empresa. Se contabilizamos nada máis que isto, e non facemos a contabilización xunto coas nóminas, que podría ser perfectamente, contabilizaríamos 642, 2.313 con 33. A 476 irían as 461,13 dos traballadores. E o total que ingresamos na Seguridade Social, 2.774,69. É certo que vos en contabilizades ao mesmo tempo as nóminas con esta aportación, coa Seguridade Social a cargo da empresa. Vos dan no enunciado, vos din cal o importe total das nóminas do mes e cal é a Seguridade Social a cargo da empresa. Entón, o asiento é un pouco diferente e non vos quero liar. O que me interesaba aquí simplemente era que souberades que destes 2.774 a cuota empresarial témola que obter por diferencia restándolle a aportación dos traballadores á Seguridade Social. Nada máis. Listo este exercicio.